xa ven que eu moi preparada para correr non veño, non traio o atuendo necesario. Os que sí veñen ben preparados son todas estas persoas que están aquí practicando na avenida de Xoán 23 antes de tomar a saída desta carreira pedestre popular de Santiago que vai pola súa 37 edición. Aquí o importante é participar. Nós imos participar doutra forma. A nosa maneira de estar nesta carreira é non perder detalle para contarlles a vostedes todo o que pase durante esta mañá. Imos a por elo. Aquí, na Praza do Obradoiro, é onde comeza esta mañá da carreira pedestre popular. Aquí comezan os preparativos, está toda a organización facendo o vallado, colocando as publicidades e, como non, os máis importantes, están os participantes na carreira. Moitos xa colleron os seus dorsais ao longo destes días en el Corte Inglés, pero os máis madrugadores teñen que facelo hoxe aquí na Praza do Obradoiro, como dicimos, están a recoller os seus números para poder participar na proba. Logo imos ata Xoán 23, onde dará saída esa carreira ás 10 da mañá. Estamos cun grupo de participantes que se está a preparar aquí na Praza do Obradoiro. Supoño que ides agora xa para Xoán 23 para ir cantando un pouco, non? Bueno, primeiro vamos a cambiarnos, poñer os dorsais, que moito nos costaron conseguir, e agora vamos a quentar un poquinho a saída. Contádame un pouco de onde vides, a que hora vos tivestes que levantar hoxe para estar aquí a estas horas? Eu veño de Figueras, pero bueno, polo acento xa se nota que non son dali. No. E nada, con moitas ganas de vir, collín vacacións de feito para estar aquí na carreira, xa que creo que debe ser a 10ª que fago e hai que seguir vindo. Pero mira, de Figueras non virías hoxe mesmo, non? Non, vin cantando un pouquiño. Non, xa cheguei, xa collín vacacións para isto, na máis. Sí. E cantos vides? Que sodes, un grupo de amigos? Sí, aquí estamos estes 4, máis estos que están por aquí teño a miña sobriña, ven pa aquí, esta sí que é unha campeona. A ver, que veña máis xente para aquí. Esta é a que ten que levar o premio. Por que? Ti practicas moito? Dedicaste a isto? Sí, pero yo soy de velocidades cortas. E que estás nun club? Sí, en Coruña Comarca. Claro, como todos, aquí somos todos Coruña Comarca. Coruña, Claro, este é un vendido, E mandamos un saludo aquí ao presidente, a Tuñas. Claro, senón despois non hai equipación. Bueno, pois imos vos deixar xa que vaiades para Xoán 23 para prepararvos e que saia todo ben, vale? Gracias, igualmente, chao. Chao. Nos vimos de Ribeira, de Santo Eugenio de Ribeira, a ver que tal. É a primeira vez que veño, e xa viñeron un par de veces máis, a ver como sale. Ya es la cuarta o quinta vez que vengo a esta carrera y nada, es súper bien, animada, siempre a disfrutar porque la verdad que es una carrera de las que más disfrutas por el ambiente, la gente y te olvidas un poco de todo, o sea, la temperatura está perfecta y con mucho ánimo. Vamos a calentar un poquito, primero poner el dorsal, rodar nada, unos 15 minutitos y después prepararse para la salida, que ahí sí que es mucho más caótico, ya por esa cuesta arriba. Somos dun gimnasio que temos un club de running en Vigo que se chama Máis que Agua, decidimos, somos bastantes no grupo e para vir aquí a Santiago decidimos vir 7. A 6:30 da mañán estábamos saindo da cama, o sea que, pero bueno, con ganas non hai problema.
Xa estamos en Xoán 23, aquí está a xente xa quentando antes de que comece esa carreira ás 10 en puntos a proba dos maiores. Contádeme un pouquiño se sodes de algún club, se corredes normalmente, por que participades? Non somos de ningún club, somos unha pandilla de amigos que decidimos este ano xuntarnos todos para salir a correr un ratiño, disfrutar da carreira, que é impresionante, nada máis, non hai ningún objetivo, simplemente terminala, pasalo ben, disfrutar da carreira e nada máis. Pero soedes practicar ou corredes a menudo, non? Sí, un par de días a la semana. Lo que pasa es que, bueno, esto es disfrutar del día, de la fiesta del deporte, tal, estar todos juntos, pasarlo bien. Cantos sodes no grupo? Somos 6, 7, máis ou menos, sí. E hai algún pique entre vós? No, somos todos xente sana. Encubierto. Pero non vides a facer así ninguna marca especial, como decides a participar, non? Varios es la primera vez que vienen, entonces el reto es terminarlo. Y después de terminarlo, pues para el año, seguir mejorando ese logro. Agora supoño que ides a seguir cantando un pouquiño, non? Sí, vamos a trotar un pouquiño 5 minutos solo, senón igual despois non a terminamos. A ver se por moito entrenar despois xa non se pode correr, non? Pois nada, deixo-vos que entedes e moitísimas grazas. A pasalo ben. Veña, gracias a ti. Veño de Carnota, vivo aquí en Santiago e participo por pasar un día diferente e agradable. Terminar, espero terminar, e nada máis. A proba de que esta carreira é internacional que temos aquí a un grupo de corredores que veñen de Portugal. Sodes dun club ou vides un pouco como amigo? Turbulentos. Un grupo de amigos, mas turbulentos. Grupo de amigos turbulentos. Bueno, vexo vos que vides preparadísimos. Vides a facer algunha marca? Moi guapos. Contádeme que é o que traedes aí no nariz, para respirar ben ou como? Para respirar ben. Porque me ha pedido en casamento. Pois vides todos guapos, para eso. Muchas gracias. Practicades moito, entón? Mucho deporte. Sí, 3 a 4 veces por semana. Y nosotros gostamos mucho de Santiago. Sí. Cantas veces viñestes a esta carreira? É a primeira vez? No, cuatro. A cuarta vez, gostamos moito per l'ambiente, per Santiago. Este anno tivemos sorte con il tempo e acho che va a ser una boa corrida. Pero ti falas un pouco portugués, un pouco italiano, non parece? Soy italiano, soy el internacional dell'equipa. Vamos, isto internacional, pois vos a deixar que practiquedes para comezar, non? Moitas gracias. Muchas gracias, buenos días. Eu é a terceira vez que participo e, bueno, veño porque basicamente por correr con cos colegas, me gusta, e estamos preparando unha maratón e entón aproveitamos as carreiras que temos cerca para seguir adestrando. Vivo en Bertamiráns. Bueno, é a segunda vez que corro a pedestre, o ano pasado supuso a miña primeira carreira, elevame adestrador persoal, o meu amigo primeiro, e nada, pues a disfrutar do ambiente con este día espectacular, non? Eso, preparando a maratón, estamos preparando. Seguimos pulsando o ambiente desta mañá mentres non comece esta carreira e vemos aquí a dous rapaces que van ben uniformados coas camisetas que se repartían para esta edición da carreira pedestre. Contádeme un pouquiño de onde vides, normalmente corredes ou sodes de algún club? No, que va, de Coruña venimos y por hacer deporte, nada más. Venimos no vienes. Bueno. ¿Tú de dónde eres? Yo soy asturiano y no corro ni nada. Corrí antes, ahora nada. Llevo 4 años sin correr una carrera. Pero viñeches a propósito dende Asturias ou vives aquí? No, estudio en Ferrol, pero soy de Asturias. Ou seja, que ti non sabes aínda se vas a acabar a carreira, como te ves? No, mi propósito es acabar, finalizar, me da igual el tiempo, acabando ya bien. Ti xa practicas máis logo? No, yo acabar y... Pero por que se vos ocurriu vir, entón? No, por hacer deporte, más que... Como estades vendo o ambiente de momento por aquí? Mucha gente, moi buen ambiente. Bueno, pois vos a deixar que supoño que queredes correr un pouquiño antes de comezar, non? Non vos cansedes moito, a ver se... Muchas gracias. Pois este é o terceiro ano que veño a Santiago. Intento ir ás populares porque gustame correr e aquí estamos un ano máis de Coruña. Estou agora aquí con un grupo de mozas que non se diga que as mulleres non fan deporte, non?
por supuesto. Eso cambió hace muchos años. Contádeme un pouquiño, vos soedes practicar, soedes adestrar, correr? Eu sí. Eu sou salir 3 días por semana, máis ou menos. E cantas veces viñeches a esta carreira? 10 ou 12 ben. Sí? Sí. E que che parece o ambiente que hai? Genial, me encanta. Ves aquí coas túas compañeiras, ti viñas de? Eu vivo en Pontevedra, aunque son ourensana. E por aquí, as túas compañeiras de onde son, entón? De Santiago. Santiago, son de aquí. De Santiago as dúas? Sí, hermanas. Ah, moi ben. Irmáns, e ti que eres aquí nos tres? Cuñada. Bueno, todo, irmán. todo queda na familia aquí. Isto de correr en familia, estupendo, non? Claro. Sí, sí. Nosotros somos principiantes. Menos profesionales. Bueno, sí. Yo corrí la primera o la segunda y no volví a correr. Bueno, pues a ver qué tal se va este ano, ¿no? Bueno, a ver si llego, lo importante es llegar. Nosotros tenemos como meta llegar. Y ella clasificarse bien. Bueno. ¿Estuvestes practicando estes días? Sí, un poquillo, sí. Un par de meses entrenando, sí. E como estades vendo o ambiente que hai hoxe por aquí xa antes de comezar a probar? Impresionante, es muchísima gente, mucho colorido, además el día es muy bueno, acompaña, o sea, estupendo, un día estupendo para practicar deporte. Venimos de Asturias, de Navia, y es segundo o tercer año que venimos. Seguimos falando coa xente que está practicando aquí en Xon 23, estamos agora cunha corredora afeccionada, non? É a primeira vez que ves entón a carreira? Sí, é a miña primeira vez. Pero corres a miúdo? Pois no último ano sí, estiven correndo un pouco, pero máis que nada para pasalo ben, sí, nada profesional. E como estás vendo o ambiente? Moi espectacular, é que hai moi bo ambiente, a xente está moi animada, dá gusto, aparte é un día maravilloso, así que moi ben. Que pensas facer na carreira? Polo menos acabala, non? Claro, aínda que se xa andando, hai que acabala, sí. O importante é participar, non? Bueno, agora vas seguir correndo un pouquiño, quentando para comezar. Non te canses moito antes de tempo. Nada, solo un pouquiño para empezar xa ben. Bueno, pois deixache correndo entón. Graciñas. Son asido aquí a esta carreira do Correo Gallego en Santiago. Levo máis de 10 anos aquí disputando esta carreira. É un moi bon ambiente e é unha carreira das que de Galicia que non se pode perder. Não é a primeira vez, é a segunda vez, mas já foi há uns aninhos atrás. Agora venho outra vez aqui porque gosto, o ambiente é espetacular e estou feliz de estar aqui. Quero ver se fico entre as 3 primeiras, vou fazer por isso, vim aqui também por causa disso. Quinto ano, para 31 pouco, 30 minutos. Agora é aos 10 km, como são 12, 37, 38. Se ve estupendamente bien. Pero tanto para acá como para allá. Es que uno no concibe esta calle solo viendo cabezas, porque está acostumbrado a ver la calle y nada más que se ven cabezas. Hombre, esto es, la verdad que es un espectáculo desde arriba más bonito todavía. He venido muchas veces. Bueno, con mi padre venía también y ya veníamos todos. He venido muchas veces, sí, pero tengo que decirlo, cada vez está mejor, más involucrada la ciudad. Pero todos, el alcalde, el concejal, el presidente de la federación, todos.
Estou moi contento, costoume moito ganar, hoxe a verdad non tuve un bon día. Atopeime mal dentro do principio, houve que tirar moito de oficio, aguantar, dixen, se aguantei hasta o último 500, non se me pode escapar a victoria, pero, bueno, costoume, a verdad, Moita emoción, pero hai moito esforzo, moito entrenamento, moito sufrimento detrás. Entón, bueno, isto faite reflexionar que a veces as cousas saen ben e que, bueno, hai que seguir traballando con humildade día a día porque a carreira ponte no teu sitio. Entón, hai que ser prudentes, hai que ser tranquilos e, bueno, disfrutar deste momento. É uma corrida muito bonita, é muito agradável pelo percurso que tem, é extremamente dura, mas depois desta parte final nestas ruas desta cidade santa, não é? Que é muito engraçada, com este público todo a puxar, é uma corrida mesmo muito bonita e muito agradável de fazer. E o Penas é muito duro. É claro que ele durante a corrida foi-se protegendo e só atacou em algumas alturas chaves. Eu tentei reagir sempre, depois na parte final, como não sou tão rápido, tentei pôr um ritmo mais forte para ver se ganhava alguma distância e se saímos do pelotão. E ele, claro que ele limitou-se a gerir e na parte final foi melhor, foi mais rápido, ganhou a corda lá atrás e depois neste labirinto foi muito mais rápido, foi muito melhor. Visto que aqui a competição é muito forte, os atletas são de num alto nível e hoje a prova foi disputada mesmo até ao final da corrida, foi uma boa competição, parabéns ao Penas. É melhor uma maratona, uma prova mais longa, é melhor para mim uma longa distância, mas pronto, não deixa de ser uma boa competição. Tranquila, os primeiros quilómetros, tranquila, ia em terceiro, quarto ou pouquitos, quilómetro a quilómetro, ia evoluindo, porque sabia que era dura, e fui aos 8 quilómetros, subi, fui embora. Oh, segunda. No, sí, primera. Me dice que Sara Piñero, ¿no? Oh, eu ganhei. Não sei. Eres muy buena. A primeira vez que, sim, há 6 anos vim aqui, quarta classificada. Hoje ia tentar até terceiro, mas ganhei. Quero ver se fico entre as 3 primeiras, vou fazer por isso, vim aqui também por causa disso. A carreira a pedestre de Santiago é dura, non vou negalo, pero é maravillosa. O público, o día, Santiago en sí, a mí me chea de energías.
Recordo 2009 como un día feliz, máis o 2010 que xa competín, porque o 2009 foi máis ben pois un percorrido en Plan Tortuga, e a verdade que hoxe como alcalde pois foi unha experiencia inesquecible, a xente pois gritaba alcalde, e aparte pois o día incluso algo millor de estritamente necesario para correr, porque fai calor, pero bueno, moi ben, é impresionante aparte o nivel da carreira, porque, home, eu considero que fago deporte e pasoume unha morea de xente, bueno, é o bonito desta carreira, xente de toda Galicia, de fora de Galicia, e foi unha experiencia pois para lembrar. Un ano máis e con bo tempo e, como sempre, unha gozada. O máis duro, supoño que como todo o mundo, a costa de Vite, ainda que este ano había un pequeno repeito aí despois de Vite, que era novo e tamén foi duro, pero bueno, fora deso, o recorrido xa coñeces, entrar na zona bella correndo é unha gozada, unha pasada xa no tramo final, e despois o ambiente que se ve aquí, tantísima xente correndo, e aparte, salvo o principio, ninguén molesta a ninguén, se corre moi ben, a verdade que a mí cada ano me gusta máis. Como nadie, como esposa de corredores, así que os encantada porque vin a animar a familia e a verdade é que, bueno, pues un día estupendo porque hai moitísimo ambiente, a xente está super contenta, participa prácticamente toda a cidade, se non é dun xeito ou doutro, e a verdade é que pois moi contenta de ver o meu fillo disfrutar do deporte gracias á súa cidade. É unha tradición xa de moitos anos, é un día ademais especialmente bonito, non? É dicir, ve as rúas, moitas rúas sin coches, onde se substitúe pois a son mecánica dos coches pola respiración e polo trote dos corredores, hai, eu penso, cunha boa comunión entre o que son os espectadores e os propios corredores, e, bueno, despois a praza está agora, pois, preciosa, pois, con tanto colorido, con un ambiente, pois, moi saludable, en fin, é un día moi bonito e é un sinal de identidade, bueno, pois, da Compostela contemporánea. Non hai máis que ver esta plaza do Obradoiro que está a tope de xente, a verdade é que isto se convirte, pois, nun verdadeiro referente en Galicia, esta carreira pedestre, van a dar 37 anos, que é un longo camiño e é un camiño que hai que seguir mantendo vivo, un camiño que, como non podía ser de outra maneira, remata aquí na Plaza do Obradoiro, ás portas da Catedral de Santiago, e a verdade é que ver toda a xente que se suma, todos os participantes que suman a este evento, desde logo pois que non queda máis que recoñecer e felicitar a labor que está facendo o Correo Gallego pois con este evento que se consolida pois como un evento moi importante na comarca de Compostela. A parte da afluencia de xente, de que Santiago está en ebullición, máis inscritos que nunca, e bueno, para min é unha honra felicitar ao Correo por ser pioneiro no deporte desta cidade, e bueno, encantada co día, deportivamente, bueno, con cheo de xente de vida a cidade. Todos facendo cidade. Dende logo eu quero darlle a noraboa ao grupo El Correo Gallego por ser capaz de manter este maravilloso acontecemento do mes de outubro, porque realmente é un dos actos, dos acontecementos de novo máis populares de todos os que acontecen en Santiago durante todo o ano. Hoy es un día pues especial tanto por el tiempo como por lo que celebramos, ¿no? Porque esta carrera pedestre pues es muy importante para la ciudad. Y sobre todo pues es una muestra de la responsabilidad social del grupo El Correo Gallego, porque todos sabemos que el deporte pues fomenta unos valores muy importantes como son el esfuerzo, la superación, el trabajo en equipo, algo pues muy deseable en esta sociedad actual. É unha festa do deporte, unha festa del Correo Gallego, 37 edición, parece mentira, non? Que ademais cada vez máis xente, cada vez máis grande, non podía faltar. É o segundo ano, tiña xa pensado vir en 2012, pero tivemos o Mundial xusto en outubro en Nova Zelanda, e por incompatibilidade non puiden estar. Nunca me suele cuadrar ben no calendario porque nos estamos xusto ahora mesmo empezando a adestrar, entón a forma é bastante regular,
pero bueno, é unha oportunidade que non se pode perder, porque o ambiente a verdade é que é maravilloso. Bueno, pues la carrera este año especialmente dura por el tiempo, la verdad es que hacía muchísimo calor, la cuesta del campus y la cuesta de Vite la verdad es que se ha hecho dura, pero bueno, preciosa como todos los años. Lo más bonito de esta carrera sin duda es ver la cantidad de gente que hay en todo el recorrido y sobre todo ya cuando entras en el casco histórico, ¿no? Pues es una auténtica maravilla. Día importante, con alegría e con unha gran satisfacción por estar neste día que é moi importante esta carrera pedestre para Santiago. E que agradecerlle ao Correo Gallego que todos os anos nos dá esta felicidade por poder participar a toda Galicia, pero moi especial aos santiagueses. Nós da banca colaboramos porque nos parece que aportamos un grano de arena a esta gran festa que se celebra hoxe. A verdade é que hoxe, ademais, é un día que non pode ser mellor, non? Porque é un día de verán, onde a xente está disfrutando a tope desta carreira, que ademais pois, está máis de moda que nunca, porque está máis de moda que nunca entre a xente nova, pois facer deporte precisamente correndo polas rúas desta cidade. E a verdade é que hoxe pois, dá gusto disfrutar desta cidade, de Santiago de Compostela, con este día tan fantástico, e creo que con récord de participantes, como sempre, por outra banda, e sobre todo pois agora pois ver chegar aos nenos e as nenas que son os que pois no futuro correrán a carreira dos maiores. É un auténtico éxito, hai que facer un recoñecemento ao Correo Gallego porque hai 37 anos tivo unha idea fantástica como foi o desenvolvemento e o apoio ao deporte de afición e mira, este ano estamos, penso que preto de 6.000 participantes, cada ano se bate o récord do ano anterior, isto que foi precisamente e converte a Santiago de Compostela nunha cidade saudable, onde hai moitísimos nenos e moitísima xente, mesmo maior, que están a facer deporte e polo tanto están a cumprir o que é verdadeiramente obxectivo da saúde que non somente engandir anos a vida, senón vida aos anos. Bueno, eu creo que esta é a gran festa do deporte non só de Santiago, senón de toda Galiza, non? Eu creo que é a carreira popular pois máis importante, non só pola participación, senón sobre todo polo ambiente, non? Eu creo que un evento interxeracional onde hai xente nova, onde hai xente maior de diferentes condicións e unidas todas participando pois nun evento que eu creo que non ten parangón, polo tanto un día moi importante para Santiago, no que acompaña ademais o tempo. Non? É que é unha festa, entonces non hai eloxios nin piropos suficientes pois para vanagloriar esa organización que cada ano pois estades mellorando e a verdade é que con este día que veu é unha festa pero das boas, destas que están xa marcadas pois nas datas de todos que o último domingo de outubro pois toca a carreira pedestre do Correo Galego, claro. É un gran día para a cidade, chea de xuventude, de ánimo, de ilusión, facendo deporte, que é o mellor que pode facer a xente, toda, nenos, maiores e medianos. E acompañando ao alcalde, que como bo alcalde, pois dá exemplo e se encabeza esta carreira tan tradicional en Santiago que forma parte xa do que é a nosa Compostela.
Este, máis ou menos, non, aínda me levas ti un cacho, non? Bueno, non. Sí, non un sei pouco, sí. aínda. Tacóns non levas, a que non? Non, non. Por eso. Ti, máis ou menos, andamos pola altura. Sí, máis ou menos. E que anos tes? 14. E ti? 14 tamén. Eu 41, mirade como veñen as novas xeracións. De onde vides? De preto de Santiago, de Teo. De Teo. Vides os dous de Teo. E pertences a un club? A Fontes do Sar. Ah, Fontes de Sar. Vale, que facedes? Contame como se enfrenta un a unha carreira destas características. Bueno, pois con ilusión, con ganas de mellorar as súas marcas e con moita ganas, sobre todo. Cando falades de marcas é que xa viñechedes noutras ocasións, Sí. non? Cantos anos levas participando? Eu vin con 11 anos, pero despois non poden volver porque tuve mal da rodilla e impídeme volver a facela. Entón, ti eres unha persoa que miras moito como vas facer ese recorrido, non? Sí. Non hai tirarte a correr e xa está. Cal é o segredo de facer unha boa carreira? Seguir o mesmo ritmo toda a carreira e non empezar moi forte. Martín, de onde ves? De Santiago, Compostela. Eres de aquí de Santiago. E ves por libre, ves dun club? Bueno, veño co meu club de triatlón. Co teu club de triatlón. E que difícil decir club de triatlón todo seguido, non? Mira, onde facedes deporte? Como se chama o club? Chamase Dexter, entrenamos en Sar, nadamos e corremos. E xa participaste algunha vez na carreira pedestre? Sí. Están berrando por aí Martín campeón. Porque fixeches algunha boa marca o ano pasado? Non, bueno, non sei. Eres moi coñecido, Martín, todo o mundo te saúda. Sí, pode ser. Por que? Fas moitos amigos durante a carreira? Sí, son do meu colexio, entón... Vale, contame, como te preparas para unha carreira destas características? Pois entreno moito, bueno, xa cando entrenas xa vas preparando todo o que faz. Cal é o segredo? Pois non salir moi rápido, porque se saís moi rápido xa fastidiaches. Olga vai debutar este ano na carreira popular pedestre. Contame que che animou a participar? Venir a correr e pasarlo bien. Ti fas deporte habitualmente? Sí. Sí, que fas? Corro de vez en cuando e ir con natación. Sí, a ver, pero este de vez en cando, cando é unha vez a semana? Sí, unha vez a la semana. Bueno, xa é moito máis que a min, E crees que te esforzas como para enfrentarte a esta carreira? Más o menos. Sí? Cal sería o teu tempo ideal, aproximadamente? Una hora ou un pouco menos. Gabriel estáme decir que este ano quere superar eses 30 e pico de minutos que fixo o ano pasado, porque ele é un asiduo da carreira pedestre. Cal sería para ti o tempo ideal, non? O mellor tempo deste ano? Non sei, 20 e pico, casi 30, non sei. E cal é o segredo para baixar eses pois, menos de 10 minutos? Pues, ir a pouco ritmo e despois ir aumentando pouco a pouco. Porque isto máis ou menos ti saes, vas a un ritmo constante pero non excesivamente acelerado. E despois, cando sabes que falta pouco, empezar a tope. Mais ou menos por que altura? Despois de la Cuesta de Vite. Claro, é que importante coller folgos, non, para subir ese tramo e dalo todo despois, non? Sí. Estoy con Andrea, que aparte de ser guapísima, pues va a hacer la carrera pedestre. ¿Es el primer año que la haces? Sí. Es el primer año, ¿y por qué te animaste? Porque también corrí en otras carreras. Ah, ya habías corrido en otras carreras y este es el primer año que vas a correr en la pedestre. Sí. ¿Y tú entrenas habitualmente? No. ¿No? ¿Pero vienes sola? Creo que viene ahí papá, ¿no? Sí. O sea, ¿tú vas a correr con papá? No, con papá viene contigo hasta aquí y después correr ya corres sola. ¿Hiciste el recorrido de la carrera en algún momento? Por lo menos a pie para familiarizarte con él. Con el coche. Con el coche, ayer. Bueno, vale, pero un poco para saber. ¿Pero tú de dónde eres? Desde Bertamirans. Eres de Bertamirans, viniste hasta aquí con el coche y más o menos le echaste un ojo al recorrido. ¿Qué te pareció lo más difícil? Vite. Vite, bueno, claro, es que eso es como el tópico. Pero bueno, tú lo que quieres es pasarlo bien, ¿no? Sí. Andrea, ¿te puedo pedir una cosa? ¿Qué? ¿Me das un beso? Suerte. Gracias. Cantos anos tes, Pablo? 12. O sea, 12 anos e levas participando na carreira 4 anos. Sí. Porque a ti gustache moito todo o deporte. Sí. E entón xa eres un experto na carreira.
Vale, ti Poderíase imagina... dicir. Poderíasme dicir que sí. Ti imagínate que eu son un rapaz, bueno, xa non son un rapaz, son un señor que é a primeira vez que veño aquí e non sei nada da carreira popular del Grupo Correo Gallego. Contame como é, como lle explicarías como é? La salida es muy loca y tienes que ir despacio primero y después tienes que ir cada vez aumentando, tienes que ir despacio hasta llegar a la Cuesta de Vite y en la Cuesta de Vite ahí ya puedes aumentar un poco. Por que dis que a saída é moi tola? Porque depende, si sales entre los primeros te pasan por encima los mayores y si es mejor salir por el medio tirando hacia atrás. Porque hai moitísima xente. Sí. Ti, en canto, despois de 4 anos, supoño que as marcas van menguando, non? Sí. E para ti o tempo ideal deste ano sería? 35. 35 non está nada mal. Moito ánimo e que todos eses plans, toda esa estrategia que ti tes, vale. Sala ben, Gracias. Qué ilusión ver que las nuevas generaciones van a continuar con esta tradición, porque la carrera de niños va a ser lo que surta al día de mañana a adultos. Desde luego, desde luego. Y además la ilusión que tienen, el sacrificio que les supone, y lo pequeños que el empeño, son. lo pequeños que son, la competitividad que hay entre ellos. Bueno, y que año tras año, además, cada vez hay más niños, que esto es el futuro de los mayores. Claro, que yo hablé nos con queda uno, carrera para muchos bueno, años. para muchos años, pero es que yo hablé con uno que tenía 12 años y llevaba 4 participando. Pues eso, por eso te digo. Casi desde la cuna. Claro, pero eso lo habrán visto en casa, igual su padre también ha corrido y entonces se lo van transmitiendo y ellos lo transmitirán también a los hijos. Y mi padre, que fue el fundador, pues estaría orgullosísimo. Muy orgulloso. Orgullosísimo. Y además, también... este es el broche de oro a la semana del Grupo Correo Gallego. Empezó con la gala de Gallego del Año y este es el broche de oro de la semana. Que no podía haber salido mejor la gala de los gallegos. Yo no soy para decirlo, creo que sí, que muy bien. Entre nosotros podemos decirlo. Lo tienen que decir los demás. Yo creo que sí, pero lo tienen que decir los demás. Hace ilusión Nosotros ponemos todo el empeño. Hace ilusión lo de dar el pistoletazo. Eso mucha. Sí, un poco nerviosa diciendo saldrá bien, disparará, no disparará. Pero bueno, bien. Y sobre todo el ridículo, porque luego los niños, ¡ay, mira! Y no sé qué, y no lo sabe hacer. Los niños quieren salir disparados y solo escuchar el ruido. Sí. Pues genial. Me alegro mucho de que los dos estemos disfrutando tanto de esta semana. Muchísimo. La pena es que se acabe. La gente, ¿no? La gente, el ambientazo que hay. ¿Cómo está la Plaza del Obradoiro? Qué día tan maravilloso. Si es que no podemos pedir más. Estou con Lidia, que é unha das voluntarias da carreira, e Lidia, hai que berrar moito para poñelos a todos en fila, porque si no, claro, salen disparados. Es que son muchos niños y por encima ven a la chica de la pistola levantando la mano, se ponen nerviosos, tienen muchas ganas, aparte son muy pequeños, te ven, quieren salir ya, entonces hay que aguantarlos y poner las cosas muy claras, que si no se te suben encima. Aparte, os expertos din que non hai que sair moi rápido, que hai que sair como moi despacio na carreira. Sí, además te lo avisamos al resto de los voluntarios, salir con calma, porque si no se ponen nerviosos y salen más rápido. Avisarlos, tranquilizarlos, y entonces tenemos que salir despacito. Cantos voluntarios erades nesta fila? Éramos en total creo que 12. Erades unha chea deles. Sí. Costaba mantelos, Sí, además o le riñes o te empujan o se te echan encima, es eso. Y entonces tienes que reñirles y ponerte toda seria. Pero contame, cal é o bonito da experiencia? La salida es espectacular, ves a tanta gente corriendo para adelante y lo ves todo tan lleno que lo ves súper bonito. A ver, dentro de lo que cabe, lo malo es que estamos aquí nosotros, pero desde ahí arriba se tiene que ver espectacular. Y la llegada enfrente de la catedral, eso es increíble. Además, el día que nos acompaña hoy, perfecto todo. Va a repetir para o ano? Es el quinto año ya que estoy aquí. É o quinto. Sí. No é que che gusta de verdade. Sí, me gusta mucho. Además, mira, ahora no, pero cuando empecé, que tenía 16 años, venía de fiesta, dos horas descansaba y aquí dando el callo. Valía la pena, es muy bonito, pero te lo pasas muy bien. Pues moitas grazas. Nada, a vosotros. Sacáballe como, non sei, 25 metros ou algo así a Tarico. E, bueno, recuperoumos porque eu iba sufrindo moitísimo. E cando me colleu, din todo o que tiña como se fora meta ali no final. E, bueno, el quedou, se tuven a sorte, e, bueno, gañei. Eu sabía que ao ser a casa de Tarico, supoñía que el tiraría, gustaríalle intentar facelo moi ben.
E, bueno, simplemente fomos aí os tres. Bueno, espero que esta sea a primeira da tempada, da que poida gañar. En campeonatos de España e outras cousas intentaremos facelo igual de ben. Supoño que ti farás reflexión co tempo, pero así a primeira de primeiras, que foi o que fallou para non acadar o primeiro posto? Nada, fallou un pouco de sono por la noite, que me costou un pouco dormir. Fallou un pouco un bo estado de forma, porque tive que parar a mediados da semana no fisio por sobrecarga. E fallou tamén un pouco non aventurarme a que podía conseguir máis na mitad da carreira, que é onde podería optar por algún bo ataque que me pudera proclamar campeón. Pero é un honroso segundo posto. Sí, pero despois de 3 anos logrando a Concha da Vieira aquí en Santiago, bueno, un segundo posto sabe un pouco mal, pero ante os rivais cos que competín, podo sentirme orgulloso, sí. No, eu estou moi contento. Teño 2 compañeiros que son increíblemente bons, hai que ter un nivel moi bon para estar ao seu nivel. Espero collelos esta temporada entrenando duro. Ao mellor por exceso de entrenamiento, porque agora estamos facendo un entrenamiento no que temos moitas costas, moita área da playa, moita forza e moi pouco ritmo, co cal a mellor sobrecarga puido fallar un pouco. Pasado xa vin aquí e quedei tamén campeona e bueno, repetimos e estou contenta. Pois nada, adestrar duro, descansar, os 4 hábitos que hai que facer un deportista e nada, pouco a pouco e tomalo con cabeza porque é moi dura. Os amigos e outras cousas que ás veces non se poden facer, pero bueno, se algo te gusta, estás dispuesto a sacrificarte. Muy dura, sobre todo la subida de Vide porque hacía muchísimo calor y me costó, pero al final la superé. A mí me cuesta bastante subir las subidas, me siento muy incómoda, pero bueno, el segundo está muy bien. Pues muy orgullosa de mi entrenamiento, gracias a mi entrenador que me apoyó muchísimo y mis compañeros, claro. Muy dura, con muchísimo calor, pensé que non acababa nunca, sobre todo chegar á zona bella, que vas a ver xente dicindo que acabas a aplaudirche, e moitos arcos de meta e non acaba. Bueno, todas son moi boas todas, cóstame moito ganarlles todos os días e hoxe máis que casi morro. Made up my own mind and I'm not wasting any more time. Yeah, I have made up my own mind and you're not wasting any more of my sweet time.
Aquí estamos na Praza do Obradoiro con Mariana Castelao e Sandra Rodríguez, elas son voluntarias de Entre Culturas, unha organización que tamén quere sumarse a este día de festa en Compostela. Mariana, contanos, que fai aquí Entre Culturas presente hoxe na Praza do Obradoiro? Entre Culturas está hoy aquí para dar su granito de arena, para darse a conocer, para que podamos llegar a cada una de las casas y la gente se dé cuenta de la importancia y de la relevancia que tiene pues llegar a luchar por las causas y por los sueños de los que no tienen voz. Somos una ONG por la educación y el desarrollo y esperemos que hoy se marchen todos y cada uno de los que están aquí con un poquito más de idea a lo que es Entre Culturas. Entre Culturas lémbranos a cantidade de nenos que non poden acceder á educación, non? Algo que parece increíble nos tempos nos que estamos, non? Pues sí, tenemos allí, bueno, ahora no lo vemos, pero está allí detrás, una silla de más o menos 2 metros de altura, que simboliza los 57 millones de niños y niñas que no pueden ofertar o no pueden acudir a una educación, a ni tener una educación digna, ni de calidad. Bétula Cars aquí presente na carreira un ano máis, en colaboración co Correo Galego, nun día tan espléndido para Santiago e para todos os composteláns. Bétula Cars está comprometida co deporte de base aquí en Santiago e estaremos o ano que ven apoiando co Correo Galego. Cada ano máis grande, cada ano máis xente, cada ano mellor organizada. A verdade é que ten toda a pinta de que se vai a convertir nunha carreira moi importante a referente nacional. 6.000 e algo de corredores creo que hubo este ano e bueno, Divina Pastora como sempre vai estar sempre detrás dos atletas e sobre todo do running e do atletismo. Cada vez hai máis xente que se conciencia con isto e creemos que temos que apoiar un hábito de vida saludable, con deporte, boas dietas, etcétera, etcétera. E niso sempre vamos a estar. Aquí muy ajeteados porque acaban de llegar todos los corredores, entonces con mucha sed y demás, pero bien, el trabajo bien. Llevamos de las 8, o sea que bien. Creo que es algo que tenemos que estar, es un acontecimiento que hay en Santiago deportivo y creo que tenemos que tener la presencia y colaborar en esto. También hacemos ciudad. Un año más y estamos encantados porque ha hecho un día fabuloso, ha venido muchísima gente de aquí, de fuera, de extranjeros, turistas, ha sido fenomenal y ahora acaban de llegar los niños y creo que todo el mundo se ha ido muy contento. Esta mañana estaba todas las calles llenas de camisetas y de gente corriendo, los que han corrido muchas veces, los que han corrido pocas, estaba muy animado, muy bonito, lo tenemos que repetir otra vez más al año. Estamos con Manuel Martínez do Colexio Oficial de Fisioterapeutas de Galicia presente un ano máis na carreira pedestre. Manuel, que tal foi a xornada? Hola, buenos días. Pues la verdad es que la jornada la hemos tenido muy tranquila, sin ningún percance importante. Lo que más nos demandan son pues simples sobrecargas, problemas en los tobillos. Como en esta carrera hay muchos adoquines, hemos tenido 4 o 5 esguinces leves, tampoco nada importante. Y la verdad es que como el día ha acompañado, pues ha ido todo sobre ruedas, fenomenal. Canta xente estades aquí traballando hoxe? Estamos trabajando sobre 34 personas en este momento, todos fisioterapeutas y bueno, prestando así de esta forma un servicio lo más rápido posible. Han debido de venir sobre 200 personas por esta carpa hoy. En caso de no estar tanta gente habría sido una cola interminable, ¿no? Así ha ido todo bastante bien, la verdad. Pois nada, grazas por o traballo feito hoxe. Nada, un placer. Pois un poquinho agitada, empezamos moi cedo, de feito decíamos que iba moi rápido todo, que notábamos que con respecto a outros anos iba moitísimo máis rápido a carreira, os dispositivos, estaba todo o mundo colocado a súa hora, pero despois na carreira dos nenos notamos bastantes incidencias, debe ser porque tamén facía moitísimo calor, son nenos e claro, eso chegoulle o recorrido este ano. Baixadas de tensión, vómitos, sí, pero máis que nada foi eso, creo que foi o calor
E a pouca hidratación, ao mellor que fixeron eles previamente, e o corpo dun neno non é o corpo dun adulto, entonces iso tamén influye. Co apoio do 061 e máis do personal de Cruz Vermella se solucionou. Hoxe foi durísima, demasiado dura, a verdad que, bueno, levo toda a semana un pouco mal e viña pensando que podía facer un pouco mellor, pero a verdad que non atopei nada ben. E, bueno, non me retirei un pouco por respeto porque estamos aquí en Santiago, pero bueno, creo que o Xío sí que o fixe un pouco mellor que a nós, e nada, pois xa digo, a volver ao ano que ven a quitarnos esta espiña. Bueno, a min tamén se me fixo bastante duro porque o circuito este é moi exixente. Levaba, bueno, 2 semanas entrando máis ou menos para poder vir aquí a carreira pedestre porque me gusta moito e, bueno, pois a disfrutar como todo o mundo. Unha alegría, a verdad que Lolo, ademais de gran atleta, é un exemplo, non, para todos como persoa, traballador, e a verdad que é unha alegría, terceira vez consecutiva, un feito histórico e a verdad que é unha alegría moi grande, alegrome por ele. Moi divertido, a min gústame todo. Tuve que correr moito, pero ao final cheguei, fun andando tamén moito tempo coas miñas amigas, pero paseino moi ben. Unha vez que me enganchei a isto, pois é imposible non facelo, non? E a verdad que hoxe con un día extraordinario de sol, moitísima xente participando, despois tamén os nenos, eu teño 2 nenos, e hasta me animei a despois de correr cos adultos, correr con eles, o cal levo unha sobredosis de carreira que teño que recuperarme, non? Pero realmente corrín moi a gusto e incluso me permitín facer un sprint final. O cal dá unha sensación de satisfacción añadida, non? Moi contento, de verdad que sí. Veu a correr o meu afillado co Club Atletismo de Friol, de Lugo. Nada, moi boa carreira porque chegou aos 29 minutos, para facer os 7 km está moi ben. E nada, moi contentos de estar aquí. O ano que ven estaremos aquí outra vez. Muy bien, una carrera muy bonita, mucho calor, muy buen tiempo y muy buen ambiente, así que nada, muy bien. Y las niñas se lo pasaron muy bien. Un poco cansada y larga, muy cansada y muy larga. Bueno, bien, más o menos. Fui tirando. Un pouco cansada, pero, en fin, ben, a carreira foi boa. Corrín outras veces o ano pasado, pero esta creo que foi a máis difícil e na que máis me superei a min mismo. Moi cansada, las cuestas fueron o máis difícil. Cada trimestre máis ou menos facemos un evento así deportivo, participamos nunha carreira popular, nunha pedestre. E, bueno, este trimestre tocou hai que ir a pedestre do Correo Galego. E nada, a verdad que moi contento cos rapaces, correron moi ben, os meus outros peor, pero bueno, participar xa e vir aquí un domingo pola mañá está moi ben. Moi ben, moi cansadas, pero sí, bastante dura. Foi bastante dura, sí. Sobre todo a costa, pero as persoas que te animan te dan forzas para acabar. Sí, animaron moito, é unha señora ata de un acuario e todo. Repetiremos. Sí, eu seguramente repita, encantoume. Moi ben, o tempo axudou, pero bueno, estupendo, e cantidad de xente animando, ademais. Eso sempre axuda, sempre anima. O máis difícil foi a Costa de Vite, que subín andando toda, pero o último tramo onde estaba o meu pai fun correndo. O ano que ven volver